botaban fume polo correo. Bota aquí. E vai un, probaba, saboreaba, dáballe unhas voltas, mandáballe ao outro, dáballe voltas, saboreaba. Pero os dous procurábamos que a auga seguise limpa, cada vez máis limpa. Así, cos correos dun lado para outro escribindo as historias, e se lle puxéramos un carro. E diga, como ten esta historia, se lle puxéramos a todas para unilas. Ah, sí, e se lle chamáramos nomes de fenómenos meteorolóxicos de acordo co tempo que este nese momento e tal. Ah, pois tamén. As ideas, as historias andaban dun correo para outro ata as comas que lle poñíamos. Verdade que un día dixemos se nos gravasen, sí. O de poñémoslle, que che parece esta coma aquí, parece que chirría, así todo, pero todo, como se estivéssemos encargando un bebé.